Javier e a súa familia atendan son os únicos habitantes do lugar de Amorín, un lugar que está apenas a 13 km de Ferreira de Pantón, en Pantón, na provincia de Lugo. E aquí en Ferreira de Pantón é onde teñen o centro de saúde, os supermercados. Pois ben, un desprendemento polas sucesivas chuvias deixou cortada a estrada que pasa por Lornís. E este tramo era a única conexión directa que tiñan coa capital do concello. Sen esta vía aberta, a única alternativa é facer un rodeo. Ese rodeo consiste en baixar cara ao río Sil, cruzar a ponte de Santo Estevo, ir cara aos Peares e dende ali volver pola Nacional 120 cara a Ferreira de Pantón. É dicir, o que antes eran 15 minutos en coche, uns 13 kilómetros, agora, para ir, por exemplo, ao súper, ao banco, á farmacia ou a correos, teñen que percorrer 50 kilómetros entre ida e volta, 25 e 25, prácticamente unha hora de estrada. Esta odisea faiselles costa arriba para os recados cotiás, pero a pregunta é, ata cando terán que estar así, Alba? Pois de momento non hai data para a reapertura desta estrada, Bernardo, porque aínda hai risco de desprendementos e o terreo está moi inestable. Xa está de saber a espectacular imaxe, toneladas de terra e de pedras pois que caeron en riba desta estrada e que, Javier, vos ten completamente illados, non? Bo día. Isto é así, bos días. Efectivamente, como podes contemplar, bueno, o destrozo é bastante grande, non nos permite acercarnos a cubrir nosas necesidades do día a día. Por exemplo, poder ir á tenda, ao supermercado a comprar ou cualquier outro tipo de necesidade que teñamos no pueblo. Ir ao ayuntamiento, médico, bueno. Claro, porque esta é unha estrada que vos comunica con Pantón, un tramo que poderíades facer, se isto estivera aberto, en 10-15 minutos e que agora supón que teñades que dar a volta por completo, non? Efectivamente, aparte que é unha volta moi grande, non só para min, que estou aquí con unha vivenda aillada, sino tamén que aquí hai poblacións moi cercanas a este desprendemento, que podrían ser necesarios para desplazarse a Ourense, non ter que ir por Pantón, senón por aquí, que iría moito máis corto o percorrido. Entón, xa che digo, todo isto é un inconveniente moi grande. Estaban dicindo que o prazo de apertura que estaban falando do mes de agosto, isto non pode ser, porque nos fai un daño increíble. Claro, porque como cambiou a vosa vida dende que todo isto se viño abaixo? Pois, mira, xa, por exemplo, o aislamiento da propia estación na que estamos, por exemplo, nas podas e tal, que a veces colaboramos un cos outros nos medios que temos aquí, pois nos ten aislados. Eu, por exemplo, para poder ir a mercar ao pueblo, ou cualquier outro tipo de actividade, teño que dar unha volta, que significa 25 kilómetros aproximadamente da miña casa, en achegarme a Pantón, e outro tanto de volta. Ahora mesmo tamén se lle añade o precio do gasol, o tempo que te leva, en fin, todo isto, todos son inconvenientes. Vos condiciona moito a vida daquela. Efectivamente, totalmente. Pois agardamos que isto se solucione pronto, anda que xa estamos a ver pois que teñen moito traballo, compañeiros, para retirar todas estas pedras. Mentras tanto, Javier e a súa familia seguen completamente illados e tendo que cambiar a súa vida pois para poder facer algo tan básico como ir á compra ou á farmacia.